María, narrativa. Hoxe empezamos con narrativa. Narrativa e relato curto. Estro Montaña, que bueno, é escritor, é profesor de literatura, crítico literario, pois traínos un libriño titulado Un conto siciliano e outras historias, que son 14 relatos nos que a violencia utilízase como sistema de dominación das persoas. É dicir, ou hai alguén que domina, ou hai alguén que é dominado, pero en calquer caso sempre está a dominación como como tema central. Ese poder, non, de hai pois desde un narcotraficante a la pola Ría de Arousa, que é iso, que é violento e que se dedica pois un pouco a extorsionar a xente tamén. Hai unha testigo protexida, unha italiana, que é unha testigo protexida que vive nun piso de Vigo. Dendalá, de Italia, veo... Vamos a ver, é un conto siciliano que se, bueno, pode que ser esa historia, pero hai outra historia que tamén transcorre para lá en Italia. Non, claro, vou aclarar, entonces, calé. Entonces estamos entre Italia e Galicia. Porque a maioría bueno, dos hai contos máis sitios, porque tamén outro dos protagonistas é un garda civil na fronteira portuguesa, así que recorremos varias partes do territorio. En calquer caso, a ver, son contos, son relatos duros, porque precisamente porque a violencia está presente en todos. A violencia en todos. A violencia dun xeito como poder. Ou do outro, efectivamente, a violencia como poder. Así que, Estro Montaña, un conto siciliano e outras historias. Poden ser duros, son duros. Bueno, pero a veces hai que ler. Son duros, pero quero decir, ningún dos relatos que salen aquí son cousas que nunca poidan pasar, que algúns ocorreron, aínda que non sexa con estes personaxes ou que sexa, pero si sí, son. Pois a veces tamén hai que meterse un pouco nesas cousas desagradables porque tamén axudan a que podamos evitalas. De algunha maneira. Entón, vamos a recomendar estas historias cortas, estos contos de Estro Montaña, que xa o coñecemos, que xa ten moitas obras publicadas. Sí. Pois xa saben, pasen un rato co poder e ca violencia, pero non será desagradable. Non será desagradable lelo, pero sí o tema que trata.